Conservas Cerqueira impulsa o seu proxecto grazas a unha axuda de 2,2 millóns de euros da Xunta para mellorar o sistema de envasado para novas liñas de produción. O conselleiro do Mar, Alfonso Villares, visitou esta mañá a sede de Conservas Cerqueira situada no polígono de Rianxo. A firma recibiu preto de 2,2 millóns de euros dunha liña impulsada pola Xunta para mellorar a competitividade das pequenas e medianas empresas de transformación. O sector do mar industria que ten Galicia sempre dicimos que é moi forte, é a verdade, é así, e refrendase cando nos acercamos como empresas na que estamos hoxe. En Cerqueira, unha empresa na que, ademais de que xa fai máis dun ano que viñemos aquí á inauguración da nova planta, pois hoxe tamén vimos e acudimos un pouco para ver as axudas que, en este caso, desde a Consellería estamos a dar e, en este caso, a plantear para o sector a través das distintas órdenes que temos. En este caso, unha orden de transformación do ano pasado, unha orden bianual, en donde foron máis de 10,4 millóns de euros os que, en este caso, foron dados a 109 empresas galegas. Este ano xa pechou o prazo de recepción de solicitudes e haberá tamén 10 millóns de euros de fondos. Unha das empresas beneficiarias da anterior convocatoria é Conservas Cerqueira. É unha industria para que sigamos tendo esas empresas tan fortes, como dixen foi un momentiño, esas empresas tan fortes que nos planteen no mercado ese produto de tantísima calidad que ten Galicia, ese produto de tantísima calidad, de Galicia calidade, que sona moito máis aló das nosas fronteiras, unha marca que temos que cuidar entre todos e seguir traballando conxuntamente co sector en esa cogobernanza que creemos que é fundamental para que Galicia siga sendo ese referente que é non solamente en España, en Europa, como a rexión europea máis forte no sector mar industria. E iso grazas ao labor de empresas como a que visitou esta mañá Villares. Grazas á axuda recibida, Conservas Cerqueira está a mellorar o sistema de envasado para novas liñas de produción da súa factoría, que comezou a traballar en setembro do 2023. Primeiro foi montar toda a instalación para produto fresco, para o mesillón daqui, o berberecho e todo isto, e agora seguimos co plan que tiñamos establecido. Montamos un almacén automatizado que poderedes ver que ainda estamos en fase de instalación e vamos a montar dúas liñas novas para dar o salto ao conselado, porque nos necesitamos para poder regular os procesos e para poder regular a xestión do personal e a xestión da nosa produción, necesitamos ter tamén liñas de conselado, porque senón o fresco, como son produtos de campaña, o sea, como é o mesillón e o berberecho, entonces ahora mismo teríamos que ter a fábrica parada, ¿no? Entonces hoxe estamos traballando o chipirón, que é un produto congelado, e as novas liñas, que foi para o que nos deron a axuda, son para traballar outras liñas de cefalópodos. O responsable autonómico, que estivo acompañado pola directora xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica, Patricia García, destacou a aposta dos responsables da mesma por contribuir a xerar emprego e dotar de valor engadido os produtos extraídos pola xente do mar, baixo criterios de sostenibilidade e a aplicación da innovación.